Compostela Aberta sabe se comprometida con o espazo de esquerdas. Compostela Aberta é un espazo cooperativo que vai a cooperar co resto das forzas políticas da cidade no ben do común e, sobre todo, que as forzas que viven alonxadas das cuestións, das concesionarias, do ladrillo, do urbanismo, do turismo a granel, non, a súa xente, as forzas de esquerda que se saben sensibles cunha cidade diferente, cos barrios, cos homens e mulleres da súa cidade. E ela vai a ser a futura alcaldesa, con vostede vai a ser decisiva no futuro goberno desta cidade. Con ela vos deixo, con María Rozas. Gracias a todos e a todas por vir.